non deixo a furgoneta, a casa Juan deixo a furgoneta, mañá dixo ao Antonio, explícate, non intentaste xa charrar eu. Mañá vas co Cheli afuera. Si, a tarde. Vas co Cheli a mañá, Bueno, moi bo día a todos, benvidos a esta sesión ordinaria do Pleno do Concello de San Amaro. Antes de nada, o que primeiro que me gustaría facer é darlle a benvida a este pobo, a esta casa, a nova secretaria, Carmen Limia. Un placer terte aquí e ojalá que estés a gusto en San Amaro. Seguro que sí, seguro que vou estar a gusto e, bueno, vou intentar traballar un pouquinho tamén por este concello. Gracias, Carmen. Bueno, primeiro punto da orden do día, aprobación da acta da sesión extraordinaria celebrada polo Pleno do Concello de San Amaro, 14 de maio de 2024. Teñen a acta a súa disposición. Algo que decir na acta? Pasamos a votar. Votos a favor de aprobar a acta. Unanimidade. Punto número 2 da orde do día. Aprobación se procede da asignación de festivos locais para o exercicio 2025. Como ven sendo habitual neste Concello, mantemos os festivos locais históricos o martes de Entroido e o día do patrón, o 15 de xullo, San Mauro. Algo que alegar, aportar? Está correcto. Procedemos a votar o punto número 2. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 3. Aprobación provisional se procede do expediente de modificación puntual número 1 da delimitación de suelo del núcleo rural de Las. Púxose colgousevos a documentación, deusvos acceso á documentación ao proxecto feito polo técnico. Decir que todos os informes sectoriales foron favorables, non sei, xa debatimos algo no anterior pleno, ou máis dos plenos, non sei se queres aportar algo máis. Sí, eu aquí, no anterior pleno, estudémonos sobre o mesmo tema. Volvo mesmo, traes outra vez a aprobación o plan, o estudio das delimitacións parcelarias. Xa habíamos apoiado, recordes que xa habíamos apoiado. No anterior pleno, o que se trouxo, como ainda faltaba un par de informes sectoriales por recibir, o que se trouxo ao pleno foi a delegación de competencias. Cando tuéramos o último informe sectorial, sí, que agora é o que xa vimos agora, que a aprobación a pudese facer o alcalde por decreto. Claro, como a redacción é a mesma, digo yo, xa habíamos manifestado no seu momento que apoiamos, como non podía ser de xeito, a regularización da vivenda de ti como compañeira veciño, por eso non nos apoiamos en nada. O que pasa é que estuvamos mirando a documentación que hai dentro e nos dicíamos que podríamos intentar aproveitar esta modificación do plan para ampliar o núcleo e regularizar unha serie de casas que quedan fora. O núcleo de San Ciprián de Las, estáse facendo, estamos inmersos no plan básico xeral, e vais ampliar. Eu dicía, de paso, aproveitar as sinergias, estamos mirando na cartografía, está dividindo parcelas de concentración en rústica e en urbana. E o dibuixo hasta queda feo e fatal. É dicir, o mellor falar co arquitecto é dicir, regularizamos e metemos as parcelas inteiras, que se pode, se me permites unha exposición moi... Na mesma parcela teñen dúas características no solo, rústico e urbano. Pero temos unha circunstancia moi particular en San Ciprián. Os títulos son notariales e registrales das parcelas. Entón, cando tú vas a facer algunha xestión de carácter hipotecario, de licencia e todo eso, tes que 200 metros son urbanos e 300 son rústicos. Entón, ao ver o dibuixo, xa veréis, que corta por medio das parcelas. Non se podría ir por o límite das parcelas. Se ves a cartografía que enviamos,
ves que hai uns cortes, e pasado a casa do Xulio, podías ampliar a historia de Escodocura, aproveitando que ten luz, auga, é dicir, para que fixar población, canto máis suelo urbano teñamos, mellor. Cantas máis fincas rústicas pasen ao urbano, mellor. E, por outro lado, o Concello, se é urbano, recaudamos máis. Outro tema que tamén estamos mirando é que, nas circunstancias da limpeza dos solares, da normativa, unha cousa é a limpieza dun solar cando é suelo rústico ou suelo urbano, as distancias e todo eso. Entón, metendo o suelo urbano, o que facemos é protexémonos dos lumes, é dicir, aplicamos a normativa que hai que deixar máis distancia ao suelo urbano, ás construccións. É unha puntualización nosa, si podemos aproveitar esa sinergia no Concello para o arquitecto. Agora, neste momento, non, é un expediente que se tramita a nivel individual, por unha persoa individual. O que dices todo, o que dices tú totalmente de acordo con vostede, e as dúas reunións que tuve en Santiago en urbanismo, eu o que quero é que os núcleos se poden aumentar o máximo posible. Isto é unha modificación puntual, estou seguro que menos dun ano volveremos a falar do mismo, pero para todos os núcleos do Concello. Mas un pouco estimulados a corporación a que, si podedes entrar a estudios, si se poder. Despois vai haber unha en cada parroquia, o sea, no plan, vai haber unha exposición pública para todos, o que teña unha circunstancia. De que eu tamén paso o mesmo, que unha pero eu decía, de paso, que imos por Santiago a aproveitar o viaxe. Agora mesmo sería facer perder tempo a persoa que iniciou o expediente a nivel individual. Entonces, como xa o plan básico xerado para San Amaro está en marcha, que a mí, o meu fin é o que acaba de decir vostede, ahora mesmo non pensando pendiente. Non interpreto así, claro. Hai que legislar para todos, en este caso, beneficio de uns e perjuicio de outros. Por lo tanto, o Concello, aquí penso que podría un pouco mirar por os intereses do outro, porque hai xente aquí que vai salir perjudicada. É a nosa opinión, non teño nada máis que dicir. Esta modificación puntual só afecta a dúas persoas. Entón, nadie pode ser perjudicado. Non estamos conformes, pero, bueno, deixámoslo aí como apunte. Grazas. Procedemos a votar o punto número 3 da orde do día. Sí, pues. Votos a favor? 6 votos a favor do Partido Popular. Abstencións? 3 abstencións. Unha de Julio Domingo do Partido Popular e 2 de Xunto por San Amaro. Punto número 5. Dar conta da resolución da alcaldía de desde 4 cuartos. Está chulo que non era. Punto número 4. Aprobación se procede a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmobles ou actividades económicas e sobre construccións e instalacións de obras. Creo que foi a final de decembro, o 1 de decembro, San Amaro iniciou os trámites para ser concello emprendedor, baixamos, non recordo qual foi o IBI, ao mandar toda a documentación á Xunta, díxonos que para cumprir con todos eses requisitos que hai que baixar os impostos, eses 3 impostos, IBI, ICIO e IAE, a calquera empresa que se queira asentar neste concello e que xenere postos de emprego. Teñen a documentación que se enviou, non sei se queren agregar algo, aportar algo. Sí, quería comentar un par de cousas. Se, como usted ben dixo, isto trouxose a pleno 28 de decembro, na que usted asegurou que estaba a traballar moito por esta proposta, que non deixa de ser unha proposta da FEGAN, e ao final o que nos trouxo naquele momento foi unha plantilla para poder adherirse a través da FEGAN e da Xunta de Galicia pois, os de concellos emprendedores. Esta plantilla, esta proposta que usted nos trae, efectivamente, aporta que se bonifiquen as empresas que están xa asentadas ou as posibles que se poden asentar con unos baremos, non? O que si nos chama un pouco a atención que daquela tanta urxencia por esta proposta que a trouxo tamén no momento no pleno é que pasan 7 meses precisamente para facer a modificación de dita ordenanza fiscal. É dicir, a urxencia tampouco é tanta cando tamén para adherirse ao plan está en vigor desde o ano 2017.
Pero vamos, o que vemos é que usted ten unha necesidade continua de autobombo e de propaganda. Pero mire, volvendo un poquinho ao tema de aquí o que nos mandou, aquí marca a plantilla que usted nos mandou, a modificación, ten unos mínimos, é dicir, vamos ver, ten 80% calquera empresa que haxe que se genere que teña máis de 20 postos de traballo. Non sei cantas empresas pode vernos a Amaro, moito mellor unha, que teña 20 postos de traballo. O 75% polas que están entre 11 e 20. Aquí ao mellor temos alguna máis, non sei, pero alguna máis pode haber. E o 50% da bonificación de ditos impuestos os que teñan hasta 10 postos de traballo. Eu movo-me instalando na miña empresa, aí está Leo que tamén está traballando noutra empresa, pero seguramente que andamos todos por aí, e posiblemente o 90% deste concello, as empresas son todas de menores de 10 é o rango, é o perfil empresarial que temos no noso concello. Por lo tanto, creemos que teña que ser máis ambiciosa a súa proposta e por que non, aquí que nos con o 50% desta vez, por que non sube a bonificación do 50% pois ao 75% pode facer. Aquí dai a potestad para facelo. Porque usted pode, en cada imposto que usted denotou, o ICE, o IDA e despois o do IBI, pode hasta o 95% usted facer a bonificación. Vemos que non lle interesa o concepto ao señor González. Si, por eso preguntaba a señora secretaria, eu que está equivocado. Non é para empresas que teñan 10 postos de traballo. Se vostede ten unha empresa con 10 postos de traballo e crea outros 10, podes apoiar a esa bonificación. Isto busca asentar novas empresas no rural, non as empresas que xa están asentadas. As empresas que xa están asentadas, se aumentan a plantilla, tenen dereito a bonificación. Vale, e estes son os datos que escollemos, os puntos e os baremos que escolleu este equipo de goberno. E como dixo vostede, que xa se leva desde o ano 2000, esta... Pois, tuvo vostede 2 anos tamén para collerse. Non era alcalde, para traer a ordenduría e votar. Usted parece que tal veces quere que sea alcalde e outras, cando non lle interesa, non. Pero, de todas maneiras, inda que xa as empresas que están en postos de traballo, efectivamente, pero se eu agora teño 5, por cousa a falarme das, se eu teño 5 e sumo 1 ou 2 operarios máis, porque teño que conformarme co 50% das bonificacións. Se unha empresa de 20 nunca vai vir aquí... Ojalá venga. Non, mire, sabe o perfil das empresas, porque desto creo que estamos todos de acordo, o perfil das empresas é máis fácil que veñan 10 empresas con 2 operarios que unha con 20. Ben, entón, axude os que están, axude os pequenos que poidan vir aquí, que aquí non vai vir porque ninguna empresa nin que teña 20, nin que teña 25, nin 30. Por sorte, por desgracia, non hai infraestructura para atender, eso xa para empezar. Por lo tanto, móllese aos que estamos, aos que poidan vir, que poden ser moitos, porque non nos fai ou suba esa bonificación deses 3 impostos descritos anteriormente. Eu creo que, mire, aquí o que se trata, unha vez que isto os trae, é de máis eficacia os que estamos e os posibles que veñan e de menos populismo. A mí que usted di que o 80% é unha empresa que trae 20 postos de traballo, pois parece-me ben, pero creo que non o vamos. Pero non me gusta que lle quito 50%. Non, eu sí. 50%. Eu sí, pero eu sou máis, pero neste caso hai que ser máis ambicioso políticamente, hai que reclamar máis. Isto pode facelo usted, porque ten hasta o 95% de poder facer, que é o que pone aquí a proposta que usted trouxe. Pois esta é a proposta que nos traemos. Xa expresou o seu parecer, como sempre, o sea que non procedemos a votar. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Ahora sí, 5. Punto número 5, dar conta das resolucións da alcaldía da derradeira sesión ordinaria. Tuveron acceso a todos os decretos da alcaldía, creo que a todo o ano 2024. Nada máis, simplemente dar conta ao pleno e iso. O punto número 6, vamos a preguntas. ¿Algo que decir? Sí, teño unha pregunta. Estamos revisando os decretos, en o seu decreto de marzo, vemos que a súa concelleira delegada, a da Presión Cidadá,
ten unha retribución de 750 euros, no cual se especifica aquí que, bueno, que ten a retribución que se asignou en pleno, a máis dúas datas de plenos que, curiosamente, moi adivino vostede, son posteriores, é dicir, en marzo usted se sabía que iba a haber un pleno 27 de 12 do 24 e 11 do 7 do 24, obviamente, terá que ser un erro. Entonces, queríamos que nos explique un pouquiño o tema ese, ou ten que ver que sean plenos atrasados ou... Se non hai pagamento duplicado. Pagouse a súa retribución, a súa dedicación, e pagouse a asistencia, creo que a 2 plenos, cando ainda non tiña a competencia delegada. Pero que eu sepa, o ano pasado se cobramos todos os concelleiros, todos os plenos, exceptuando o último que quedou sin cobrar. Pero ten que ver o ano pasado. Estou dicindo que esta persoa Sí, liquidouse de 2 plenos sí, aos cales ela asistiu e ainda non tiña competencia delegada. sí, vale, estou de acordo, pero entonces, pero tamén se liquidou a final de ano a todos, porque non se liquidou nese momento. Mas por que non? Pero non. Por que non? Porque quedaría, Bueno, pues non sei, non, pode ser. Non pode ser, non, É así. Ben, tamén observamos no outro decreto, tamén falando do mismo, que no de xuño usted paga 300 euros a concelleira delegada. Podíamos explicar, entendemos que creo que sí, pero queríamos explicar da... Pois porque durante 15 días non faltou as súas competencias. Non pudo asistir ás súas competencias, entonces o máis justo e o máis ético é como se eu me chego a salir do Concello, cando me pasou na outra marcho do Concello de vacacións, pois eu non cobro eses días, se a delego, delego a outro compañeiro. Se non a delego a nadie, non se cobra. Está claro, entonces quere dicir que usted nombra a unha persoa atendido cidadá cando non verá precisamente que hai máis xente no noso Concello que veñen a solucionar calquer tema burocrático administrativo, non hai nadie que atenda. Non hai nadie que atende. Mire, Si non hai... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Mira, a nós non nos chegan os dedos da mão para contar a xente para atender aos vecinos, non é como a vostede. Estou dicindo que somos tan pulcros que se non estás, non é a renuncia a cobrar o que non te corresponde porque non pudo estar. Pero non se preocupe que para atender aos cidadás ten o compañeiro Avelino, o compañeiro Arturo, o compañeiro Julio, o Diego hasta no seu posto de traballo e a nós. Vale? Mire, que eu sepa o ano pasado sobre estas datas un poquinho antes, sobre este mes, delegouse unha competencia retributiva para atender precisamente eso, non o Avelino ni a ningún outro concelleiro. Por suposto, que se está ausente no seu traballo, o normal é que non cobre, pero non porque o mellor o decida usted ou ela, é que por lei non o pode, por incompatibilidade. O que demostra é dúas cousas con esta actitud que usted está dicindo. Unha, que a atención cidadá importa máis ben nada. E outra, que o único que o move son os intereses económicos para poder cobrar os cuartos. Nada máis. Se a incompatibilidade non existira, o van se cobrar igual. E ademais, xa que é así, o que temos visto é recurrentes as faltas que están además aprobadas 20 horas a semanales o que é que faga público o cuadrante para que os vecinos e os vecinos sepan cando se pode estar a atender para que atende esa persona que este aquí que o faga público, ahora a finales deste mes poña cuadrante de agosto a finales de agosto, primeiro de septiembre para que os vecinos e os vecinos sepan que isto señor vostede non me vai a dicir a mí como teño que organizar o Concello. Eu podo dicirte que moitas tardes, ás 7 da tarde, esa compañeira, ou a veces algún outro, ven comigo e dicen, temos que ir a falar con algún veciño. Fora dese horario, entonces, vostede non vai ser o como organiza a mí o Concello. Porque non está solo pola mañá no Concello, Porque pola tarde, se temos que ir a falar con alguén, ou alguén ven aquí, tamén me acompaña a veces esta concelleira, ou a concelleira Paula, ou o concelleiro Avelino, ou Arturo. Entonces, non busque. Queremos, facémolo tan ben, que non lle dé máis voltas. Non lle dé máis voltas.
está aprobado que ela cobra retribucións de unas horas, 4 horas ao día. Despois, onde vayan a tarde non nos importa. Vale? A vostedes, aos veciños, sí. Pois aí me parece moi ben. Usted vai como se quere de noite. A atención a cidadá é a mañá, de 10 a 2. Vale, e cobran os cuartos. E non se cobra máis porque a lei de incompatibilidade das administracións públicas non llo permite. Ben, entonces, que se nota desto? Que a atención cidadá realmente non lle importa absolutamente nada. Nunha época no que hai máis xente que ven de fora, xente que ven ás festas, xente que ven a ver familiares, que aproveita para arranxar calquer documento, calquer historia administrativa, e resulta que temos unha concelleira de atención cidadá que non está. Eso é o seu. Despois as tardes paga porque queira. Non lle vou organizar a tarde. Ni a tarde ni a mañá. Vostede non me organiza nada. Eu estou falando neste caso. Vale, Por lo tanto, volvo a insistir en que faga non público. insista en nada, continúe. Insisto en que faga público o cuadrante desa concelleira para poder ser transparente que os veciños o sepan tamén cando poden vir ou non, ou se ten vir nese momento. Poden vir sempre. Pero para dar voltas, porque se eu teño unha prestación no Concello, e non que se enterete, non se quero vir a asistencia social, queréis saber o día que ven. Ou veño calquer día me atende vostede tamén. Ou me atende o Abelino. Os meus respetos a Abelino ou aquí a... Señor Carlos Paz, breve. Non... Xa está. Xa está. Algún rogo máis, alguna Sí, pregunta máis? unha preguntiña máis sobre... Resulta que percibimos que na zona do entorno do campo da Festa das Neves hai entullos, hai restos de construcción, supoñemos que é derivado da ampliación do local do Palco das Neves. O día 15 teñen as festas, entonces... O 5, perdón. Entonces, que quería decir eu aquí? Que dentro de 15 días hai as festas, entonces si se pode limpar eso e deixalo limpo, deixalo expedido de resto da construcción. Non sei se dixen ben se era da construcción da ampliación do Parco das Neves ou se era de algún particular que deixou ali o... Todo ese particular aproveitar o iso é dese tema, xa se vai a retirar para acabar. Bien. Outra cousa, intentando conectar por o tema da ampliación do Palco das Neves, se usted me permite, é que non temos todavía a documentación oficial que nos fai sustantivar por que se fixo esta obra. A que ven isto? Porque cando o que tiñamos aquí que decía que a corporación o seu mellor criterio acordará se se ve convinte esta obra. Esta obra, se é convinte, a corporación ten que presupuestar uns cartos, saber onde se sacan, de que partida, que sería unha memoria económica, dentro desa partida pedir unhas ofertas para que alguén me construya e mirar canto me costa e a quen yo dou e despois a quen yo pago. Entón, eso sería o expediente que nós estamos esperando do Palco das Neves, se pode ser. Porque isto era un informe que fixo o señor arquitecto que podía ser idóneo, é un informe de idoneidade, pero deixa no seu tellado da corporación a ejecución das obras. E as obras, como vostede sabe, necesitanse cartos. Pero a vostede non lle pasei por electrónico unha memoria ou un proxecto do arquitecto? Non pedinlo por o gestión e un pasou. Entón, que lle pasei por aí. non. A obra das Neves, xa expliquei aquí, a obra das Neves é unha petición veciñal. Sí, estamos de E acuerdo. que conseguimos financiación para intentar facela fondos públicos e fondos do Concello. É o último arranxo que se dio con un obradoiro. Bien, e entonces a memoria económica non nos la pode mandar, a ver, Eu pensei que xa tiña. non a temos. Vamos a pedir en reiteradas ocasións, entonces... Que máis que creo que debía ter un montón de páxinas, e lle preguntei se a quería en papel. Non, o seu que me mandou foi o señor arquitecto, o correo privado. Pero ten que mandar por xestión porque senón ese documento non é oficial. Se faz o favor... Señor Lovelli, se yo entiendo do Concello, creo que é oficial de todo. Non pode ser, non. Vale. O entullo aquí o temos a foto por si dudase da nosa palabra, vamos facer un reportaxe fotográfico, entonces
se é posible, pois un pouco limpar a zona por a obrigación que ten o Concello, é determinar se é de algún particular que non pode verter estes residuos, así dunha maneira libre albedrío. Non sei se ao final podemos investigar quen foi, quen non foi, porque é un delito ecológico. Foi cousa do Concello. Foi Tardamos en vale. tardamos en Se era un quitarlo, particular. tardamos en quitarlo porque había un particular que decía, oye, eu vou a facer unha planchada e gustaría deixar isto aquí, e ao final pasan os Hai días xente que e non se leva. tira libre albedrío e iso hai que perseguirlo porque senón sería... Só leva máis dun mes ali, a conveniente porque pasa por aí calquera autoridade competente en materia de medio ambiente e o sector, porque non firma, e xa está. Non temos máis... Non hai nada que nada máis que decir. Nada, pois, entonces, sin nada máis que tratar, levantamos a sesión, vale? Grazas a todos, e